Bos días, hoxe vouvos contar un conto que vai de bicos de cores. Comezamos. O conto de hoxe chámase De que cor é un bico? Chámome Mónica, pero todo o mundo me chama Mini Moni. Cando vou en bicicleta son máis rápida ca o vento. Gústanme as anduriñas, os pasteliños de crema de amorodos e escoitar os contos que me conta mamá. Na casa son a encargada das plantas do balcón, porque me gusta regalas e dicirlles cousas bonitas para que medren a xiña. Ola! Pero, de todas as cousas que máis me gusta do mundo é pintar. Coas miñas cores pinto millóns de cousas. Sei pintar xoaniñas vermellas, ceos azuis e plátanos amarelos. Ata pintei foguetes, pingüíns e gorilas, pero nunca pintei un bico. De que cor sería un bico? Podería pintar vermello como a salsa dos meus espaguetis, aínda que definitivamente non. Din que o vermello é a cor de cando estás enfadado e non das bicos cando estás enfadado. É verde. Gústame a cor dos crocodilos e ademais son tan simpáticos. Pero non me gusta para nada a verdura, e a verdura tamén é verde, nin o brócoli, nin as acelgas, nin os chícharos. Vaia, as alcachofas un pouco. Amarelo? Encántame a cor dos xirasoles. E das boas ideas, porque as boas ideas son amarelas, verdade? Pero, aínda que os bicos sexan doces como o mel... Non me gustan as abellas! E se o pinto marrón? Os bicos son doces como o chocolate e máxicos como o bosque no outono. Pero... branco como a neve, brillante como a lúa e as estrelas. Pero os bicos son cálidos e a neve é tan fría. E bicos de cor rosa, deliciosos como os meus pasteliños preferidos. Iso sí que non. Eu non podo soportar as fadas nin as princesas. Dixéronme que o azul é a cor da tristura. De verdade? Non será para tanto. Non me gusta o negro da oscuridade, nin o dos monstros, nin o gris do fume. Pero encántame os elefantes, os rinocerontes, os hipopótamos e as ovellas negras. Son divertidos, como algúns bicos. Mini Moni anda nunha boa lea. Mamá, ti sabes de que cor son os bicos?
E ti, de que cor crees que é un bico? E, colorín colorado, este conto está rematado. Espero que vos gustase moito. Moitos bicos de cores para todos!